O Club Natación Ribeira volveu do campeonato galego con 8 metais. Os ribeirenses colgáronse 3 ouros, 2 pratas e 3 bronces. Fin de semana de éxitos na natación. O Club Natación Ribeira participou unha vez máis no Campeonato Galego Xuvenil e os seus nadadores regresaron cun gran botín, 8 metais. Nesta ocasión, 6 nadadores do equipo competiron nesta proba na que obtiveron grandes resultados, con 3 ouros, 2 pratas e 3 bronces. Jesús Patiño subiu ao máis alto do podio en 2 probas, proclamouse campeón galego en 1500 libres e tamén en 400 libres, quedando no cuarto lugar nos 200 libres e nos 100 mariposa. David Bocaonau colgouse 2 metais, ouro nos 100 costas e a prata nos 50 costas, e rematou cuarto nos 200 estilos. Pablo Ibáñez foi subcampeona galega nos 200 volvoreta e a terceira mellor nos 100 volvoreta. Tamén participou nos 50 volvoreta, onde finalizou sétima, e nos 50 libres. Brais Mariño subiuse ao terceiro avanzo do podio en 200 volvoreta e quedouse a nada de repetir nos 100 volvoreta. En 400 estilos foi sexto e finalizou décimo nos 50 volvoreta. Jorge Salgado colgouse a medalla de bronce nos 200 volvoreta, mentres que nos 100 foi quinto e nos 50 sexto. Ana Rei competiu nos 100 braza, onde obtivo o 10º mellor posto. O club non puido celebrar a que sería unha nova prata de Bacaoanu en 200 costas, xa que foi descualificado por saída anticipada.